creo que estamos facendo as cousas ben, transmitindo unha imaxe, insisto, real de unidade, e o que máis aproveitando o sen Ourense diante do presidente do Partido Popular de Ourense, agradecerlle pues, a súa disposición a súa xenerosidade a hora de entender que este é un proceso que temos que facer entre todos, en beneficio de todos, isto dende a unidade que sempre tivemos e que imos seguir mantendo. Por tanto, seguimos cumprindo os prazos. Evitan que calquer anuncio que, dende o punto de vista personal, poida facer ou se faga dentro dos órganos do partido, son presidente, ademais, do partido de Pontevedra, por tanto, me corresponde, en primeiro lugar, anunciálo aos meus compañeros alí, e a partir de aí, por suposto, falar con todos os compañeros de Galicia e pedirles humildemente a súa colaboración e o seu apoio, tendo en conta, ademais, que é un proceso aberto, un proceso democrático, e calquera persoa, calquera militante